Manuel Otero Espiño quixo destacar a imaxe de lealdade e cooperación que ofrecen Concello e Diputación, así como a medallitis de José López Campos, voceiro do Partido Popular local. Manuel Otero Espiño, segundo tenente de alcalde do Concello da Estrada, fixo hoxe unha valoración da visita realizada onte polo presidente da Diputación ao municipio. Para o edil, compre destacar a imaxe de lealdade e cooperación que ofrecen Concello e Diputación con encontros como os de onte, nos que se busca solucións para os problemas que afecten aos cidadáns deste municipio. Segundo explicou, onte estudouse entre as dúas administracións e mediante un franco diálogo a situación dos proxectos de reforma do Estadio da Baiuca que o Concello impulsa e que financiará a Deputación dentro do seu plan de investimentos en toda a provincia. Agarda que esta liña de traballo continúe e ambas administracións sexan un exemplo de traballo conxunto, en función do interese dos cidadáns, como é a súa intención. Para o concelleiro é importante ver que por fin estas obras, que corresponden á anualidade de 2009, reciben un impulso por parte do organismo provincial. Otero Espiño agarda que próximamente, e tras a anunciada visita dos técnicos, a Deputación concrete prazos e acelere a execución das obras, para evitar que lle causen inconvenientes aos usuarios do estadio municipal ante a proximidade do inicio da tempada deportiva. Por outra banda, Otero Espiño referiuse ás declaracións realizadas hoxe polo portavoz da oposición nun medio local. Así, o concelleiro contrapuxo o comportamento do presidente da Diputación fronte ao complexo de medallitis que padece o voceiro popular, a que atribuíu unha ansia excesiva por apropiarse do traballo do goberno local. Para o tenente de alcalde, López Campos non pode vir a presumir das súas xestións como pretendeu hoxe, cando estes son proxectos xestionados polo Concello coa Diputación. O propio Louzán deulle onte unha lección de señorío e de saber estar a López, comprometéndose co proxecto presentado polo goberno e anunciando os arranxos nos viais que lle teñen pedido en varias ocasións, porque sabe que son demandas dos veciños que o Concello transmite. Para Otero Espiño, os políticos deben estar para solucionar os problemas dos cidadáns sen caer en partidismos, ao contrario do que fai José López. O concelleiro concluíu afirmando que para poder presumir da súa influencia na Diputación, López debería ter conseguido que a visita de onte fose para inaugurar as obras e non para anunciar cambios nun proxecto que é do ano 2009.